qué bonito es el castillo y el islote donde está. Y la pasarela que le pusieron para poderlo visitar. Los paseantes por ella, unos vienen a dar la vuelta a su entorno y a contemplar el mar. Y desde el mirador de la parte de atrás, los rumorosos miran y dicen: qué hermosa costa verde estén, con sus entradas de mar y puntas de tierra salientes. La Coruña y su milenaria torre de Hércules de frente, y el sol de poniente manda sus rayos transparentes a este plácido lugar. Entonces, pues para min o castelo era algo increíble, era algo casi inalcanzable, non? Eu lembro que cando era moi pequeniño, meu avó traíame a pescar. Estábamos ou ben polo embarcadoiro, xa polo Peirao, ou ben ás veces poñíamonos aquí no embarcadoiro do castelo. E desa época do que teño recordo é pois precisamente na parede do embarcadoiro do castelo había un rectángulo pintado de branco onde se poñía en letras negras prohibido el paso ou había algún cartel ali pintado directamente na pedra que recordo teño moi grabada esa imaxe do recadro branco pintado directamente sobre as pedras do embarcadoiro, da parede do embarcadoiro, onde se deixaba claro que ali non se podía entrar, non? Ainda que nós nos poñamos por ali. Daquela época o recordo que teño é que o castelo era un sitio prohibido. Teño as lembranzas dos soldados co seu fusil impedindo que a xente se poidera aproximar ou intentar entrar no que era a illa, e por outra banda tamén teño os recordos difusos dos orfos da Armada e desos nenos que andaban correteando por aquí por Santa Cruz. Entonces pensar que viñan aqueles 80 ou 90 rapaces que eran dun sitio que para nós estaba lexianísimo, que era Madrid, e poder estar con eles, participar no pobo, todo iso supoñía moito. Nos permitían, durante esos meses, nos domingos e festivos, vir á misa, a capela. Entón, non era que nos interesara moito a misa, pero a cuestión era que nos interesaba moito, porque, mira, se estaba a marea baixa, pasábamos andando. Entón, os rapaces estaban pola playa esperando, non sei tal, e aquí nos xardís. E se estaba a marea alta, era mellor todavía, porque nos pasaban en barca. Desde o Peirao, desde o muelle, nos pasaban na lancha, incluso nos remábamos con eles, e, bueno, eso era a aventura que te podes imaginar. Para nós supoñía aquel domingo, xa non necesitábamos máis cousas durante o día. Con vir ás 11 da mañan aquí, xa tiñamos todo solucionado. Os rapaces de aquí, de Santa Cruz, estaban celosísimos dos rapaces do castelo, porque máis nos íbamos a festa Oleiros, andando todos, e aquí lles tocaba unha campaniña para que volveran. Lembrome de, claro, que se pasabas ao castelo, tiñas que ter cuidado de que non che subise a marea. Entón, claro, mentre estabas polo lado de diante, podías controlar máis ou menos que podías ir sen problemas, non? Pero sempre había ese estrés, se dabas un pouco a volta, de perder a referencia de cando subía a marea e cando non, e tal, e entón estabas co estrés de, vou ter que descalzarme, había veces que te tiñas que descalzar para pasar, claro. Tamén me lembro de Josefa do Castillo, que, claro, sempre andaba a trote preocupado das mareas. Entón, a xente dicía que se aproveitaba na carnicería ou nos sitios, porque claro, se tiña que esperar moita cola, e a súa estrategia, polo visto, eu non quero calumniar a ninguén, pero a estrategia polo visto era: ai, Dios mío, deixadme pasar porque me sube a marea depois de ver como fajo. E daquela deixaban a pasar diante en todos os sitios, na carnicería, na pescadería, en todos os lados, de primeira, porque tiña que pasar por culpa da marea. Se non estaba a Quijón para pasar na lancha, tiña que pasar a pé, e daquela era un problema. Castelo é parte de un modelo de xestión municipal que implica, a través dos recursos económicos que supón un determinado modelo de desenvolvemento urbanístico, intentar reapropiar para uso público
instalacións que nese momento estaban ou ben sin posibilidades de uso ou eran privadas. E é unha das cousas que convertiu Oleiros nun concello original. Lembrome que antes de que se fixera a compra falábase de que quería comprar Julio Iglesias o castelo, de que querían facer un casino, un hotel, bueno, moitas cousas se falaran, non? E tal. E lembrome da festa que se fixera aquel día, lembrome de pasar na lancha, lembrome que íamos con veciños e a miña nai na lancha cando nos pasaron e tal, e estaban todos nerviosos polo da lancha, que non lles facía gracia ninguna. E lembrome de estar pasando moi ben, sobre todo lembrome da sorpresa que levei ao entrar, porque claro, eu moitas veces andara por fora, polo que son as murallas do perímetro, non? Pero nunca entrar adentro. Entón lembrome moi ben da impresión que me causou ver o xardín interior, as filas de plátanos. Lembrome perfectamente de que me fixera moitísima gracia a ventá redonda de atrás, ese ollo de boi enorme que hai pola parte de atrás. Non sei, chamarame moita atención porque nunca non sabía como era por dentro, nunca me fixera unha idea clara de como era por dentro do castelo. Entón para mí foi unha sorpresa moi grande, lembrame de pasalo moi ben, ademais, de estar todos aquí, pois eso, comendo por detrás, coas merendiñas e tal. Pasáramoslo moi ben aquela vez, sí. Os do exército, despois, tiñan que hacer o casi tal como estaba, pero agarraron e tiraron os muebles por aquí pola ventana. Tiraronnos aquí abaixo para que non se fixera con nada o ayuntamiento, non sabes, porque eran contrarios a pensar deste, do alcalde noso. Un día, un sábado, un domingo pola mañán, cunha banda de música, ca marea baixa, todo o pobo, prácticamente todo Oleiros, entramos no castelo. Entramos no castelo e aquilo, e que non vos podedes imaginar. Eu recordo que eu estaba traballando e cando cheguei xa viñen pola mitad da playa. Eu corría, porque eu queria ser das primeiras en entrar, pero non estaba chegado. Pero foi unha experiencia increíble, foi unha experiencia brillosa. Claro, lembrome que cando se empezou a falar do tema da pasarela, pois houve moita controversia nas casas, a xente non lle gustaba nada a idea. Cando era pequena, cando era o día de inauguración da pasarela, a miña nai trouxome e fun o primeiro bebé que pasei a pasarela. Pois chegou un momento en que eu souben que o castelo tiña a súa pasarela e dime conta que xa, polo menos físicamente, se podía chegar ao castelo e ao que se facía ali. Porque desde que fixeron a pasarela, Santa Cruz non, mira que dou moita vida a Santa Cruz. Tamén é certo que cando se puxo en marcha o proxecto da pasarela, houbo sectores sociais daqui de Santa Cruz que estaban en contra desde unha visión romántica de que como se o castelo perdera parte da súa virxinidade, porque agora o acceso sería moito máis doado. E a miña impresión é que esos sectores co tempo comprobaron que a pasarela, en vez de quitarlle encanto o lugar, o que facía era incrementarlo, porque facilitaba que quen realmente aprecia isto moito pudiera disfrutar del con moita máis naturalidade e con moita máis constancia. Entón a illa agora é moito máis utilizada e a pasarela non é só útil ou imprescindible para que un proxecto como Ceira poida funcionar, senón que suministrou unha nova posibilidade de disfrute do seu patrimonio a toda a poboación da parroquia e en concreto da localidade de Santa Cruz.